Os expertos recordan a importancia de botar crema protectora con asiduidade nos días de máis sol. Tamén destacan a precaución que hai que ter no caso dos máis pequenos. O verán comezou o pasado 21 de xuño, aínda que o calor e as xornadas de sol acompáñanos de forma continua dende hai semanas. Nesta época do ano é cando máis afecta a radiación ultravioleta do sol, por iso os profesionais destacan a importancia de protexer a pel con crema solar para evitar queimaduras, manchar e reducir as opcións de padecer cancro. Eu penso que agora a xente está super mentalizada que o sol está moi fuerte, a capa do ozono témolo mal, os ultravioletas traballan moito, e agora a xente xa sabe que se tes un meniño pequeno tens que poñer protección solar. Se tes un meniño típicamente galleguito, rubito, de ollos azules, tens que meter unha fuerte protección solar. Telo que duchar despois de salir do mar. E, home, non é conveniente poñer un rapaciño pequeno ás 3 da tarde ao sol. Mellor que o poñas ás 7, cando o sol xa non é tan fuerte, pero, senón, os rapaciños pequenos sí que se poden tomar cuadros de deshidratación e de queimaduras, pero unha persona adulta, home, ten que ser moi zoquete para saber que non ten que poñer protección. E reiterou a importancia de que a xente cun tono de pel máis claro teña especial atención coa protección solar. A unha persona que é blanquita, pois, que en vez de poñerse moreno, poñense rojos. E o rojo non é nada máis que unha queimadura solar, entón ao cabo dos anos temos problemas. Tamén apuntou que dependendo dos casos e do nivel de protección hai que volver a botarse crema con máis asiduidade. Depende da calidad da crema, canto máis protección teña, mellor. Agora hai cremas solares, bueno, eu non son experto en eso, pero bueno, eu creo que agora hai cremas solares resistentes á agua, calidad, ter que comprar unha crema de calidad que che aguante todo o día, que a botes unha ou dúas veces ao día que te podas bañar con ela. E despois ter mínimas precaucións, o sea, iso, non te poñas ás 3 da tarde con 37 grados ao sol, non ten ningún sentido. Vaite tomar unha caña, vaite por aí, e despois ás 6, cando empece a caer o sol, pois, oye, pois estás un paseo pola playa, pero todo o día con un sol de 35 grados, non estamos pensados para eso. Usar protección solar diariamente e ao longo de todo o ano axuda a previr problemas como queimaduras, manchas ou previr tamén cancro de pel.